Organizado pola Nova Escola Galega en colaboración coa Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza, esta fin de semana desenvolveuse en Rianxo e Boiro unha nova edición das xornadas do Seminario sobre a Memoria. Baixo o título Un inferno para as mulleres, a edición deste ano pretendía achegar unha reflexión sobre o fenómeno da represión, especialmente o referido á muller. Varios foron os escenarios escollidos, tendo como centros principais as instalacións do Instituto Félix Muriel de Rianxo e as do Pazo de Goiáns en Boiro. Alí desenvolvéronse a maior parte das charlas e coloquios, nas que tomaron parte investigadores e historiadores da talla de Xesús Santos, Monse Fajardo, Iria Morgado ou Xoán Fernández Callón, entre outros. O seminario tamén incluíu unha ofrenda floral e homenaxe ás vítimas da represión franquista, como a realizada no antigo campo de concentración situado na Rúa Castillo, en Rianxo, e varios roteiros, un deles por Lousame, no que os asistentes visitaron diversos lugares da memoria neste último municipio.